A pesar das baixas coas que se presentou en Tenerife, o equipo de Moncho Fernández mantívose con opcións case até o final, grazas en boa medida a boa actuación de Whittington, o xogador con mellor valoración desta xornada. Sein Whittington, con 23 puntos de rebotes e 33 de valoración, foi a referencia do Obradoiro. O pívot norteamericano mantivo no encontro santiaguese durante a primeira parte. 20 minutos de guarismos moi baixos, 25 a 28 foi o resultado do descanso. Rosco Allen, con 10 puntos en 34 minutos sobre a pista, foi o outro xogador que conseguiu dobres díxitos en anotación. A aportación ofensiva do resto do equipo para esquecer. Entre 8 xogadores sumaron 23 puntos. O Obradoiro presentouse en Tenerife sen Corbacho, Urtasun e Llobet, tres pezas básicas do proxecto para esta temporada. Tres ausencias que o equipo acusou cando os canarios se elevaron as porcentaxes de acerto no lanzamento exterior. Con Beirán Ormandos, 17 puntos voltearon o resultado no terceiro cuarto. A pesar das triples encaixadas, o Obradoiro tivo as súas opcións cando a falta de 3 minutos e medio, Whittington conseguía anotar de 3. A partir de aí, apagou na defensa e no ataque, para a maior gloria de Davin White, 18 puntos, 11 nos minutos finais. Parcial de 3-1, para o 70-55 final. Creo que hemos llegado a los últimos minutos pues fundidos, ¿no? muy agotados, y ahí, bueno, pues el que tres o cuatro jugadores hayan estado por encima de los 30 minutos, pues lógicamente nos ha pasado factura.